Ola, que tal? Moi bo día. Hoxe vou vos aprender a facer un caldo de puerros. Miño, estaba ben enraizado, pouco máis non son capaz de quitalo ben. O puerro é unha excelente fuente de vitaminas e minerales. Calcio, fósforo, magnesio, potasio. Ao mellor non o comemos tanto como deberíamos. É un alimento que lle vai ben a casi todas as comidas do mundo mundial. Podíamos añadir un cachiño a cada comida e quedaríalle genial. Pero hoxe vou vos a facer o caldo de puerros. É unha hortaliza que vos recomendo plantar na vosa horta, porque ten moi pouquiños coidados. Só hai que ter en conta que cando se planta ten que ser con calor. Non se pode a mellor plantar no inverno se as temperaturas son moi baixas. Pero se o plantades aí máis ou menos en maio ou junio, teredes puerros pa todo o ano. Tremendos puerrazos, son máis agradecidos. Por certo, hai moita xente que solo lle come o blanco. Comeselle todo. Depende tamén da receta, por exemplo, unha bichixuá ou algo así, ten que ser solo o blanco. Pero o verde tamén se lle come. Aquí teño puerros para comer. Aquí xa teño outros puerros plantadiños. E aquí teño sementados. Ademais, o puerro, o igual que a cebola, como crece así para arriba, bueno, esta é cebola, pero un puerro sería igual. Si poñemos os cultivos con asociación para aproveitamento ben do espacio, entre unha lechuga e outra podemos plantar, por exemplo, puerros. Así aproveitamos o espacio ben e non lle vai a impedir o crecimento unha cousa da outra. A zanahoria é algo que se pode plantar todo o ano. Como podedes ver, esta é a única que me queda aquí neste tallo para apañar, e despois xa teño plantadas as que están nascendo. Aquí tamén xa teño algunhas que están para coller e outras que xa están nascendo. O apio é outra das plantas que é super agradecida na horta, porque pode pasar sin grelar un ano ou dous, ou máis incluso. Eu nunca arranco o que é a planta do apio. Collolle así as follas que me fan falta e sempre teño. E así, por exemplo, pas sopas vaille moi ben. O caldo de puerros é unha receta que é bastante fácil de preparar. Tamén se lle chama purrusalda, aínda que se fai máis así no País Vasco e así. Eu penso que é unha receta que se fai por todo o país e máis aquí no norte. Tamén vos direi que moito antes de saber o que era unha purrusalda ou que se chamara así, ou de ter incluso televisión na nosa casa, miña nai xa facía este mismo caldo de puerros. Supoño que as recetas nacen un pouco da necesidade de emplear a materia prima que se dá nas hortas. E o puerro, polo menos na miña zona e na miña casa, era unha das hortalizas que máis había, porque plantase unha vez e durache todo o ano. É moi agradecida, casi non hai que ter conta dela, e dalle igual que lle chova, que lle quente o sol, ou que a regues ou que non. Penso que daí nacen as recetas. E agora vou vola a enseñar como a facía miña nai.
Vamos a empezar lavando ben todo o noso material para facer a sopa e troceando en cachos. Tamén vos direi que o de botarlle apio é algo que lle añadín eu á receta, porque a original non a leva, pero a min o apio gústame moito. E como se me dá moi ben na horta, eu teño todo o ano, sempre lle boto a todas as sopas, menestras e salteados e así. Pero a receta original iría sin apio. Para limpar o apio, a verdad que as follas contra arriba, se son moi vellas, están algo duras, co cal eu non lles aproveito. A parte esta, que é a máis rica, tamén suele ter como uns fíos. Temos dúas opcións para limpialo. Ou ben, facerlle así como unha muesca e tirar cara atrás para quitarlle os fíos, porque son duros e ao mellor non se cosen ben. Así, e por adiante tamén, idem, facemoslle así como unha muesquiña e salen os fíos. Ou picalo moi finiño para que eses fíos non nos molesten á hora de comer. Isto xa como mellor vos preste a vos. E para limpar o puerro, cortamos de aquí xunta a raíz e logo despois miramos onde acaba a última folla, a volta da última folla. E daqui cortamos por abaixo como 2 centímetros e asegurámonos que este cacho de puerro non vai a ter terra ninguna por dentro. Este xa se podería cortar así en rodajas. Ahora, este daqui, hasta aquí arriba, é un sitio onde se pode esconder ben terra, vedes? Porque se forma, porque aquí suele haber bichos, caramechas babosas ou incluso miñocas. Suben hasta aquí as lombrices e deixan así esta terra. Entonces, para limpar isto, a ver, podes limpar de mil maneiras, pero bueno, unha das formas é así. Se o cortamos á mitad e vámoslo lavando así por donde teña a terra. Unha vez que xa temos todo picadiño e preparado, ven a parte máis fácil. Encendemos o lume e botamos un chorriño de aceite de oliva. E agora aquí botamos o polo. E mentras vamos a ir picando a cebola e máis o allo, para pasalo un pouquiño a cando o polo. Tamén lle picamos os dentiños de allo. E deixamos que se vai facendo hasta que estea doradiño polos dous lados. Cando o polo xa colleu así un tono doradiño, sacámolo, porque vamos a poñer na parte de abaixo mellor os puerros. O polo poñemos outra vez por arriba. Agora, encima deste sofrito, botamos os puerros, a zanahoria, a patata e o apio, se decidimos botarlo. E encima de todo eso, poñemos o polo. Isto agora cubrímolo con agua e agora vamos lá a adobar. 3 cucharadas de sal, polo menos. Despois vamos a ir probando. Isto é cuestión de gustos. Xa sabedes que o adobo sempre é cuestión de gustos. 2 cucharadiñas de pimentón. Unha de comiños. Un sobre de colorante. E un pouquiño de tabasco ou de picante que a vos guste.
Agora, haina que deixar ferver pouquiño a pouco, así, a fuego lento, durante unha hora e media. Pero claro, o polo vai a estar cociñado antes, así que en media hora ou así o polo quitámolo e despois quentámolo outra vez, cando xa estea a sopa para comer. Os chícharos, a min gustame que estean duros, que se noten ao roer. Entonces eu botollos cando xa casi vou a apagar a tarteira. Pero se vos gusta que estean ben cocidiños, botádesyo a canda todo. E outra cousa, hai no que ir probando do sal e do picante. Cando todo isto se vai cociñando, ídolo probando para rectificar, se fixera falta. Dadevos conta de que o puerro é dulce, a zanahoria é super dulce, a patata tamén. Entón, todo iso fai que sexa unha sopa que tire ao dulce. Toca esperar. Despois dunha hora e media máis ou menos cociñando a fuego lento, xa está lista. Agora vamos lá probar a ver que tal saleu. Ainda que esta sempre sale ben, sempre sale riquísima. Nada máis, eu vou quedar aquí a acabar de comerme este platiño de sopa e esperando a que vos fajades a vosa e que me dixades se vos gustou ou non. Coidádevos, portádevos ben e sede felices.